Benvidos a Recuncho Gamer. Estamos con outro vídeo de reaccionando a bandas sonoras. Se queres que reaccionemos a algunha canción ou peza de videoxogo que che guste ou que che interesa que nos vexas a reaccionar, deixa aquí nos comentarios e será seguramente un dos vindeiros vídeos que fagamos. Como foi o caso que fixo Javier Casariego, que nos deixa por aí o que di que é unha banda sonora olvidada de Super Nintendo, o ActRaiser. Recoméndanos o acto 1 da primeira fase, que sería o Fillmore. Graciñas, Javi, pola proposta. Nada, direivos, neste caso non teño nin idea de que xogo é. Mais alá de que é Super Nintendo, espero que soe a chip de Super Nintendo, pero só vou ter a portada aquí, así que vou ver se ca música son capaz de adivinar o xénero e todo incluso. Ostras, isto soa moi Castlevania. Paradiña. Isto é... volve o comezo. Semellante a intro. E retomamos, parece ser. Mezcla un pouco o funky o baixo, porque o baixo ten esa técnica que é o slap, que pam, pam, un pouco como que fan os Red Hot Chili Peppers. E logo a batería por momentos é moi sí, metal incluso. Pum, chipum, chipum, chipum. E logo por contraste temos ese órgano, que é o que me está lembrando a min a Castlevania, esa sonoridade gótica. Tensión para chegar a un pulso. Ves que tensión nesta pasaxe? O baixo aquí. Está retomando, eu creo que estamos xa na mesma. Este momento. Sí, que vamos a retomar. Entón, isto imos organizalo. Isto sería unha especie de estrofa. Vouche contar unha cousiña que pasa aquí. Estou che poñendo contexto do xogo. E agora vai chegar unha especie de ponte antes de chegar ao momento este xa un pouco máis funky que tiñamos antes. Aquí ven a ponte. A batería para, sai bombo, pum. E agora todo se sacou. Que non fai a melodía inteira da intro. E aquí xa fai inteira, que era o que comezou a cousa. Bueno, imos deixar aquí porque lle queda unha volta máis, creo que xa fai fade out. Pero bueno, denos para aí. Vou facer agora de resolver. Eu digo que é un xogo tipo Castlevania, a nivel de ser un xogo así medio de acción, con un pouco de plataformeo. Pode haber armas de tipo lanzas, tipo látigos, tipo, bueno, en fin, armas de dar ricaman, non disparar, aínda que non descartamos disparo. Entón, vou un momento resolver que tipo de xogo é. Efectivamente. Está, sí, bueno, ten toda a pinta. Non che digo que sexa logo que xa tanto backtracing e cousas destas. Backtracing é o de ter que volver por sitios que si estiveches, porque tes novas habilidades. Sí, pois e que malla pola sonoridade. Claro, ten ese elemento gótico que che dase que xa comentáramos no vídeo de Castlevania. Sí, o meter eses órganos e tal, o funky dalle un pouco ese tono dinámico de xogo de acción, pero logo o órgano, claro, ímolo meter aquí en rollo. Podía ser fantasía medieval, como me parece máis ben este tema, pero pode ser unha cousa un pouco máis gótica, xa con vampiros, pero en fin. Pois, para que vexades que un pouco que a pista da musical, polo xeral, podes intentar ver por onde vai a cousa. Así que, de momento, vou me dar aquí un mini punto que ninguén o pediu, pero vou dar aí un mini punto. Que? Dasme un mini punto.
Entón, cousas que comentar. Bueno, xa máis ou menos puden comentar un pouquiño todo eso, a estrutura de ter unha especie de estrofa, logo unha parte que para a batería un pouquiño para meternos no momento de tensión. E logo esa intro que para min é a pista principal do que é super barroco. Deixa de darle golpes ao micro. Esa intro de que falábamos no vídeo de Castlevania, que cando había esas cousas de... Eso é como un toque gótico. E o toque gótico sodes asociar moitas veces tamén a temática vampiros, por exemplo. Por iso me iba eu por aí polo tema do Castlevania. O tema está chulo, para comenzar o xogo. Non é super orixinal, porque ao final, claro, xa che dixen, desde o segundo 1 a miña cabeza se foi a Castlevania, co cal, vale, temos aí algo que nos marca, pero en fin, que está un tema está interesante de escoitar guai. Eu entendo que o podas catalogar como xoia perdida da Super Nintendo, porque, sí, é un tema interesante. Entropía, deixa de darlle golpes ao micro, por favor, que estamos aquí no recuncho. Hoxe máis ou menos creo que xa vos comentei todo durante o vídeo, eso, batería con toques de heavy metal aí sobre todo na intro, ese baixo con toque funky, que eu creo tamén que lle dá un pouco de dinamismo, e esa melodía que o retrouso fai e logo retoma na introducción, que cando se vai repetindo, que fai evolución, digamos. Entón temos aí o gancho no retrouso e logo pecha nesa introducción que sirve tamén de enganche con volver a retomar. Xa sabedes o que repetimos en case todos os vídeos, que moitas destas pezas están pensadas para que non teñan fin, só rematan cando ti rematas a fase. Entón, por iso, teñen que buscar esa forma de que sexa infinita a canción. Graciñas, Javi, pola recomendación. Graciñas por tamén deixarme quedar ben, porque puden aí xora acertar a ver se adiviñaba, e foi ben. O dito, xa sabedes, se queredes que comentemos algunha canción de videoxogo que vos chame a atención, ou que queredes que intentemos buscar así unha explicación a cousas que pasan nela, pois deixado aquí nos comentarios, e nos vindeiros vídeos pois farémolo. Ese acerto en propiedade a outro punto. Agora xa non? E ti, suscríbete! E polo demais, xa sabedes, estamos en redes sociais como @reconchogamer, andamos polo Twitch, que acabamos de pasar os 400 seguidores, moitísimas grazas. Tamén suscribidevos aquí na canal de YouTube se vos gustou este vídeo, e se dixen gustar este vídeo, pois tamén hai un pulgar para arriba tamén, para que nos axudedes tamén a chegar a máis xente. Saúdos de Gordillo, vémonos no próximo vídeo, coidadevos.